Nestes 2 meses, xa que logo, tampouco deixou de medrar a ruindade dos aliados do Estado terrorista de Israel, a ruindade dos nosos gobernantes empeñados en renormalizar os seus negocios coa entidade xenocida, mentre os grandes medios silencian a realidade e afastan a ollada da rexión. Nós, solidarios e solidarias da Galiza, non podemos ollar para outra parte. Non podemos deixar de falar da Palestina porque o noso pobo irmán continúa baixo unha ocupación criminal e porque o xenocidio non se detivo. E non podemos deixar de sinalar quen nos gobernan porque continúan sen facer nada para por fin a estes crimes. E hai que dicilo claramente, non nos serve de nada que o Estado español se retire de Eurovisión, se deixa sen tocar os seus acordos con Israel. Tampouco nos serve de nada o recoñecemento tardío do Estado palestino, se é apenas formal e non implica un cambio sustancial na política exterior na rexión. Non serven as ladaíñas da Unión Europea se Israel continúa como socio preferente en comercio e política exterior e de seguranza. E, obviamente, non nos serve o absoluto silencio do goberno galego, empeñado en recibir os enviados de Israel mentre bloquea calquera iniciativa política e institucional a favor da Palestina e continúa a ignorar as máis de 3.300 convocatorias de solidariedade por todo o país durante máis de 2 anos. Diante destes crimes contra a humanidade toda, a inacción da Unión Europea, as medidas estéticas e oportunistas do Estado español e o vergoñento silencio da Xunta de Galiza son tamén unha postura, a postura de quen apoia o xenocidio e o pesadelo expansionista de Israel. Frente a esta vergoña, anímanos o exemplo de dignidade e resistencia do povo palestino, que non foi aínda derrotado e que continúa a exixir os seus dereitos, que son os dereitos de todos os povos do mundo: paz, soberanía e vida digna. Estas son, pois, as nosas demandas, e mentres non se cumpran, sobre elas continuaremos a mobilizarnos e a repudiar a complicidade dos nosos gobernos. Galiza con Palestina, Palestina vencerá.